no le interesan nuestros servicios. ¿Y por qué? Ya no nos necesita. Seguro que no lo quiere pensar. Pero podemos ofrecerlle algún desconto ou facilidades de pago? No me cuelgue. Joder, por vos, un cliente menos. Que? Disculpa. Bueno, vou ser moi claro. Revisamos os números. As contas non dan. Hai que recortar porque non ides poder facer fronte aos seguintes pagos. Mira, isto non é así. Como che podo explicar as decisións que temos que tomar? A min eu sinto tanto como a ti, porque eu xa se ve. teño moita consideración que a xente que lle dá unha oportunidade a estas persoas así diferentes. Usted me va a contar a mí que le duele más a usted que a mí. Mentira. Porque yo seré la perjudicada, ¿verdad? Cuando usted no es perjudicado. Estiven a revisar os datos da empresa. A primeira persoa que debería despedir é Capelete. Capelete? Alguien os dice que me echéis y me echáis fuera. ¿Qué es esa persona de mi vida? Yo quiero saberlo, explíquenmelo. ¿Me lo pueden explicar, por favor? Gustaríame poder dicirche outra cousa, non creas que non, pero é que a min exíxenme que se cumpran as normativas vixentes. Pero como é que non dan os números? Se me podes explicar, por favor? Pois terás que mirar os artigos que están incluídos dentro da subvención da convocatoria pública que presentáchedes. E dentro deses artigos, mira ben, porque algúns deles veñen con asteriscos e veñen en letra máis pequena aínda algunhas cláusulas adicionais. Porque eu non estou aquí nen teño tempo para explicarlle a cada persoa que entra pola porta e que non sabe facer o seu traballo como ten que facelo, comprenderás. Mira, que queres que faga? O número non dan. E se non dan, temos que pichar. Ou vaste ou van todos. Aquí, entre nós. Sí. Teño un curmán que se chama Benjamín, que tamén é especial, digamos, e que creo que vos saería moi ben de prezo. Así co que vos aforrades a diferencia entre Capelete e el, pois seguro que vos vale para pasar así un tempo de transición. Ti queres botar a Capelete e meter un familiar. Bueno, é un xeito de velo, e o que quero é o mellor para a vosa empresa, porque xa sabes que eu son tamén moi sensible con esta diversidade. Xa é a sensibilidade. Muy bien, señor. Yo me voy para casa. ¿Pero por qué motivo? Explíquemelo. No calle la boca. Pensa ben, e se precisas o teléfono do meu curmán Benjamín, pasas por aquí ou chamas, que te pasen conmigo e xa te facilito. Seguramente volveré a chamarte. Bueno, Sí, que xa bo día. que teñas boa tarde. Aquí falla algo. É que vai a fallar? Se non temos nin idea. Bueno, chuso, pero algo verá que facer, ó. Que facemos? Poñemos anuncios. Onde? Para qué? Que poñemos? Empresa desesperada busca axuda desesperada. Eso, son moi comercial, verdad, chuso? Agora sei o teu cinismo. Pero algo habrá que facer, non? Como que? Que buscas unha inspiración? Que veña Deus a vernos? E nos digas, son Deus, e veños a facer un favor. Non hai problema. Eso que queres, verdad? Mira que tes pouca gracia, panocas. Eu que teño un mérito da por meterme contigo nesta historia. Cago en
Veo que necesitáis ayuda. Y esta es la solución. Mirad, me sobra uno. Doutor Iglesias, o teu remedio. Que c***o é isto? Resucitou Papuche. Yo os dejo esto aquí. Busquéis información. Porque puede ser vuestra última esperanza. Pode ser a última acción. Por probar. Mira, Chuso. Estás a dicir tantas veces que xa vacía a petaca. Eu que me pregunto é donde c*** saliu este rapaz. Home, Chuso, que tal? Ti por aquí? Moi ben, aquí tomando un pouco fresco e á sombra. Que tal? Tanto tempo sin vernos. Pois, pasaba por aquí e vincho o coche e dixen, vou parar a ver que lle fai deste home. Pois mira, eu a ver se espabilan un pouco as neironas porque machiño. E que tal che vai a ti? Coa empresa esa que montaches? A empresa aí anda, máis ou menos. A ver se a salvamos. E ti que tal? Tanto tempo sin verte? Pedazo coche tes. Non vexas, debe ir ben, Pois a verdade é que nos vai ben, porque montamos unha empresa nós tamén de organización de eventos e concertos e traballamos coa administración e contratan calquera cousa e vainos de p*** madre. A verdade é que sí. Pois vou a ter que pensar un pouquiño eso, Porque a nosa vai e nos tocou un funcionario macho que é unha p***. Bueno, desos hai moitos. Pero seguro. Anímate, que isto é un chollo. Bueno. O pensarei. Moi ben, déixote que teño que marchar. Hasta logo, yo, Fran. Vémonos. Paso ben. Hasta logo. A min isto non me convence moito. Isto pode ser un timo. E logo non fucheste o que quiso collelo. Unha cousa é coller o papel e outra cousa creer nel. Ademais, non temos nada que perder. É de cabeza ao río. Claro que sí, Chuso. Vamos para diante, pero que isto é a morte. É que che reciba no inferno un funcionario. Así que vamos a tirarlle para adelante. Di que sí. Claro. Ai. Que preguntas son esas? Que lle importará a este tipo cantas relacións sexuais temos? Eu que sei. Pero de que hai que cubrir todo. Non podemos deixar nada. Eu que de sino zodiaco son. Serás cocho, porque... Pero es un chino. Ti crees en esto? Non estamos falando de que creo, non. Estamos falando de que hai que contestar. E que contestamos a isto? Ten que ter unha doble escenificación. Non, só se prefere subir ou baixar unhas malditas escaleiras. Estamos nisto ao 100% ou non? Sí. Así me gusta. Ese é o espírito. Pois vamos, dalle aí. Vamos adiante. Chicos, ¿todo bien? Si esto no marcha bien, tenemos que hacer narices que funcione bien. Porque si no me dan 100 espárragos y vamos por ahí a la calle, todos a la calle. Es un enchufado. Es lo que nos faltaba. Aún encima tenemos que aguantar al enchufado de Benjamín.
¿Y por qué pasó Capelete? Siempre perdemos lo mismo. Es que no hay derecho. Lo dimos todo por ellos, nos echan a la calle. Que se busque la vida. LOL, un VHS, pero que estamos nos anos 80 o que? Impresionante. Regreso ao pasado. Vai ti a saber. Tendrán unha explicación. E onde sacamos un reproductor VHS? Coñeces alguén que o teña? Non. Igual quere que lle compremos a él. Espera un momento. Igual se lle pregunto aos meus pais, pode que o teñan. Pregúntelle. Sí. Boa. Nin sequera un DVD. Non sei que está peor, se este tipo ou nós. Espera a ver o que di. Todos queremos triunfar. Todo o mundo quere o millor. Xa os primates loitaban entre eles para conseguir os millores alimentos. E o que máis loitaban eran os que collían o millor. Hai que ser fortes. Isto é rollo de A sempre. brandura non sirve para nada. Para iso gastamos os cartos. O mundo é dos máis fortes. Os que triunfan non se andan con branduras nin chorradas. E vos, Xuso e Xoan, cal é o vosso modelo de negocio? Ves, sabe os nosos nombres. Home, mandamos yo na inscripción. Deixade de decir tonterías e collede papel e lápis. LOL! E ora pasamos ao século XIX. Cálate, c***o, que non me deixas escoitar. Cal é o voso problema? Os asteriscos, doutor, os asteriscos. Eu vos vou dicir o que vos preocupa. O que lle preocupa a todo o mundo. Unha empresa é como a vida. Xurde para algo. E os das mellores ideas triunfa. A xente quere prosperar. Pero non pode ir un pouco máis lento. Que non te escoita, mini lápiz. A xente quere o mellor para eles. Este é o quid da cuestión. Saber o que lle preocupa a xente. Temos que saber o que lle preocupa a xente para sacarlle partido. Pa próxima semana temos que coñecer o grado de satisfacción da vosa clientela. Como lles foi con vosos servicios, si lles mellorou a vida. Tedes unha semana para saber as respostas, que será cando vos chegue o próximo capítulo. Mira, para nós, os nosos clientes son o máis importante que hai. Verdad que si, Suso? Normal. Sin clientes non hai empresa. E ti que estiveches nos peores momentos da nosa empresa, na época da pandemia, estiveste con nós, que podemos facer agora por ti para mellorar? Dinos, tes algunha idea? Ocurreseche algo que podamos facer por ti? Díganolo a ver se podemos chegar a esos puntos que usted pide. Nos queremos sentir que estamos a formar unha gran familia con isto, entendes? Nos interesa saber como estás, porque nos preocupamos por ti. Yo no quiero saber nada de problemas. Por mí no podéis hacer nada, sí, estoy súper feliz. Eu estou moi ben. A min deixadme tranquilo que eu estou moi ben. Es que no me interesa. No me interesa nada. No, yo los problemas me entran por un oído y me salen por el otro. Me importan 3 pares de... No, desde la pandemia nada. O sea, la pandemia fue mala, pero no me compuse y estoy perfectamente. No quiero preocupaciones ni quiero nada. Estoy en mi mejor época. Ahora estoy intentando desconectar. O único que espero é que me chegue a nómina ao final de mes e disfrutar e vivir e tomar algo aquí o só levo o día que fai. É dicir, eu, que queredes que faga? No tengo problema ninguno, en el trabajo estoy súper bien, me pagan súper bien, salgo con mis amigos. Los fines todo el dato fiestas, playa, en invierno hago esquí. Todo lo que me rodea para mí es en vano, o sea, no me entra por un oído lo que oigo y me sale por el otro. Y ahora quedo con un montón de gente. Tinder, una app estupenda. Sí, la gente es muy maja. Sí. Aunque todos van a lo que van, claro. Estoy bien con mi familia, estoy bien con mi hermana, estoy surfeando y no me interesa nada, o sea, que no me digáis tonterías. Creo que vos estades complicando a vida, se tedes problemas,
pois a xente que teña problemas que busque como solucionalos, é o que vou facer. Yo lo siento, pero yo vivo de también y no estoy interesado en vuestro rollo, ¿eh? Home, que tal? Canto Canto tempo? Bueno, que, xa topache os asteriscos ese? Estamos traballando neso. Sí, con él, estás ben acompañado. É o meu socio. Encantado, encantado. Bueno, ademais con gafas seguro que así pare a letra pequena de abaixo a ledes moi ben, Estou seguro de que sí. Bueno, deixo, vos vou pa praia que teño moito que facer. Hasta logo, chao. Chao. Quen é o Panolis este? Este nos vai joder. Segunda o veche ese chuso. Este tío só falta que nos mande ir a fregar o río. Mete aí que ese tío algo sabe. Por probar. Non me digades nada. Xa o sei. Non conseguistes nada. Este home é un xenio. Non digas chorradas, chuso. Calquera pode dicir eso de nós. Vaya miolos ten o tío. Deus miolos... Calade e deixádeme seguir. Non os esforzastes o suficiente e iso é o comenzo do fracaso. E non podemos permitirnos outro fracaso. É rápido porque non temos todo o día. Sí, señor. Que vos dixo a xente? Respostas vagas, que ninguén ten problemas, que todo o mundo é feliz. Verdade? Como sabe o tío? É un crack. Cales foron as respostas? As respostas... Que che diré? A resposta que nos deron na nai. A nai. Non foi que non valemos un duro, que... Veremos se non nos tiran ao río. Ao río non sei, pero caso non nos fixeron ningún. Que moitas festas, que moitos concertos, que moito veranito, e que non lles importa nada os vosos problemas. A que sí? Empezo a ter medo. Tedes que reinventarvos para poder sobrevivir. E como ides facer? Efectivamente, falar con vosos empleados para buscar unha solución. Como? Vouche dar eu o como. Preguntádelle a vosos empleados como fixeron para ter éxito na prestación dos seus servicios. Eles coñecen o know-how e se trata de reproducilo para saber e seguir triunfando. Mandádeme un informe. Sí, señor. Ah, co informe mandádeme 20 euros en selos para mandarvos a resposta. Ui, 20 pavos! Pero este non sabe que non temos un p*** duro, o que? Non vos parecerán moito 20 euros. Home, non vou pagarlo eu todo. Vale, meu home. Desexo vos moita sorte. Ojalá sexades capaces de encontrar un novo camiño do éxito. Pois a ver que nos di a xente. Ti tranquilo que a marcar os selos. Bucheo. Bueno, Xoán non vai a poder vir. Estamos sós. Temos que ver en que somos vos. A ver si lo entiendo. Preguntas qué sabemos hacer. Yo hago mi trabajo. Queremos saber en que sodes vos ou boas. Moneda completa. La echasteis. Para traer a Benjamín. No tienen ni idea. ¿Y yo qué culpa tengo? Pero no haces nada. Pero si nosotros hacemos el trabajo. No nos puedes hacer responsables. La culpa es vuestra. No vengáis con cuentos. Sodes vos os que tedes visión de empresa.
pero polo menos dándonos algunha idea. Nosotros solo somos los empleados. Decimos bastante. Yo tengo alguna idea. Sí, home, sí, foi falar un visionario. El más indicado. Está claro que non temos nada que facer. O que tedes que facer é aprender a pedir axuda. Bueno, por eso vos preguntábamos ahora. Porque non vos quedaba máis remedio, pero fixeche desa estupidez de despedir a Capelete. Ah, bueno. Muy bien. Ahora quieren que vuelva, ¿verdad? Sempre con cousas novas. Hai que seguir adiante. Pero me tenéis jeta. Non o tomes a mal, muller. Si son cousas de negocios. Lo que sois unos mierdas todos. Eu que non entendo é o do funcionario macho. Non hai nada que entender. Non lle gustou que cambiáramos o posto de Benjamín e agora estamos... Espera, que chaman. Dime, que estamos en man libres. Hola, xefe. Que acaban de traer un paquete para vos. De quen é? Aquí pon non sei que do doutor Iglesias. Vale, dentro dun entre iremos por aí. Vale. Queda alguén máis? Non, eu xa marchaba. De acordo. Nos vemos mañán. Chao. Abur. Pois outra cinta. E o cutre do tío este, esta vez, mandouno sin caixa. 20 pavos o c***. Gastounos. Vamos a poñela? Pon aí. Hola, amigos. Xa sei o que estaredes pensando. Que vos timei. Sí! Una cosa loca. A la c***, rumbambá. Non hai futuro para a vosa empresa. Sinto. Pero era algo que eu xa sabía dende o principio. Pero non todo está perdido. Inda tedes unha oportunidade. Para ello, collede con cuidado a caixa pequena. Con moito cuidado. Pois sí que estamos para outra leria, Doutor, co que eu confiaba en vostede. A verdade é que non había que darlle moitas voltas ao vosso asunto. Estaba moi claro dende o principio que é o que necesitabades. Outro virus. Sí, outro virus, porque a vosa empresa non ten sentido se non estamos en outra pandemia. Pero que dis? A decisión de usalo ou non usalo é vosa e das vosas conciencias. Pero se queredes volver a ter éxito empresarial, vais ter que provocar novos contaxios. E agora me marcho que vou de viaxe e lonxe. E non tedes que agradecerme por darvos a solución. É o meu traballo.
esposo que estudió en Vigo. Y mi hija en Lugo. Hubo un momento que estaban 3 estudiando fuera. Sí. Voy, claro. ¡Ey, chavales! Se os olvida una caja. ¿Qué caja? Qué niños más raros. No, la verdad un poco raros sí que son. ¿Qué habrá en la caja? Miramos. Vale. Traballo feito. Moi ben, moi ben. E o diñeiro? Como veñen as novas xeneracións de materialistas, eh? Aquí tedes. E nós para que queremos isto? Eu quero diñeiro. Facédenos caso, que isto vai a valer moitos cartos en pouco tempo. Hola. ¿Qué tal estás? ¿Estás triste? No estés triste.